Proxectos libres de inteligencia artificial, mellorando a accesibilidade con IA. Continuamos coa publicación de artigos sobre proxectos libres relacionados coa inteligencia artificial. Despois de levar o sistema Braille ao mundo digital e crear o primeiro lector de pantalla para a web, a doutora Asakawa está traballando nun dispositivo con inteligencia artificial para axudar as persoas cegas a navegar polo mundo de forma independente, un sistema de navegación interior chamado a maleta IA. A doutora Asakawa desenvolve tecnoloxías que permiten ás persoas con discapacidades visuais interactuar co mundo que a rodea e participar nel de maneiras que anteriormente eran difíciles ou imposibles. Algúns dos seus primeiros proxectos en IBM consistiron en digitalizar o sistema Braille. Nos anos 90, co emerxer da web, a doutora Asakawa viu outra oportunidade e creou o Homepage Reader, o primeiro lector de pantalla que daba acceso a internet ás persoas cegas, Cabot e outros proxectos. O equipo da doutora Chieko Asakawa estivo traballando nun proxecto de código aberto chamado Cabot, Carry On Robot, unha maleta habilitada con IA deseñada para axudar a navegar por aeroportos e outros espazos, que atraeu contribuintes de todo o mundo. Cabot é só un dos varios proxectos nos que a doutora Asakawa estivo traballando nos últimos anos, como parte do Laboratorio de Asistencia Cognitiva de Carnegie Mellon. Explorou varias formas nas que a IA pode ser utilizada para comprender o mundo circundante para dar sentido á información para as persoas que non o poden ver. O grupo tamén creou unha aplicación para smartphones que axuda a recoñecer obxectos persoais e outras para axudar coa navegación interior, ambas partes do proxecto de código aberto Human Scale Localization Platform. Un tema común entre os proxectos da doutora Asakawa é proporcionar autonomía e independencia coa axuda da tecnoloxía. Falou deste tema durante a súa charla TED en 2015.